A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, fixo na Pobra unha chamada á mobilización convocada pola PDRA e apoiada por numerosas entidades e colectivos, entre os que se atopan tamén a plataforma Ulloa Viva e Mina Touro o Pino Non, para este sábado na localidade, en contra da macrocelulosa de Altri. Segundo ela, esta movilización é o elemento chave que pode parar esta bomba ambiental que o Partido Popular quere colocar no corazón de Galicia. A movilización deste sábado é fundamental porque quen pode frear Altri é a cidadanía deste país. Os gobernos non poden pasar por riba da xente e en Galiza hai un clamor, unha marea de dignidade que está dicindo que non queremos Altri porque queremos ter futuro, porque temos dereito a que Galiza non sexa un lugar onde se implanten industrias contaminantes que poñen en risco o noso medio de vida ou que nos queiran seguir chantando máis eucalipto neste país. Eu creo que esa movilización é un aviso ao Partido Popular, porque aínda non acabou a tramitación deste proxecto na Xunta de Galiza, pero tamén ten que ser un aviso ao Goberno central, que ten que decir con claridade que non lle vai a dar a Altri os 250 millóns de euros que está pedindo o Partido Popular e o presidente da Xunta, o señor Rueda. Pontón pregúntalle tamén ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, porque quere impoñer en Galicia a macrocelulosa de Altri que non queren en Portugal, acusando ademais de actuar de xuiz e parte en todo este proceso. Porque hai unha pregunta que a día de hoxe o señor Rueda aínda non nos contestou. Altri é unha empresa portuguesa. Se a macrocelulosa é tan boa, por que non a queren en Portugal? Por que ten Galiza que apandar coa bomba ambiental que non quere Portugal? Esta é a pregunta que ten que responderlle o señor Rueda, os galegos e as galegas. A voceira nacionalista criticou tamén que se ignoren os criterios científicos que alertan do perigo do proxecto, que pon en serio risco o río Ulla e por extensión a toda a ría de Arousa, a máis produtiva do mundo. Por todas estas razóns, instou a cidadanía a acudir este sábado á Pobra para botar abaixo un proxecto que, segundo ela, hipotecará o futuro do país. A movilización é o elemento clave que pode parar a bomba ambiental que o Partido Popular quere colocar no corazón de Galiza, poñendo en risco miles de postos de traballo, poñendo en risco o medio ambiente e poñendo en risco o gran motor económico que ten esta comarca que, sen dúbida, a ría de Arousa e o mar.